no termómetro. 12 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro, pois imos, se lles parece, a por rostro, nome, apelidos a este problema. Ela chamase Oliva, sabíamos antes, ten 88 anos, un nivel de dependencia de grado 2, e o seu fillo pois está desesperado porque non pode pasar literalmente todo o día con ela, e que teme que se está soa e lle pasa algo, dado que non pode premer ese botonciño, posto que non teñe liña telefónica, pois non haxa ninguén que lle poda ir a botar unha man. Estás con Oliva e co seu fillo, Alba, contanos, están desesperados. Si, compañeira, literalmente, Manuel, o seu fillo, di que se lle pasa algo a Oliva mentras está aquí soa. Manuel, bo día, podelle pasar calquera cousa porque non tes forma de comunicarte con ela. Claro, evidentemente eu veño todos os días, veño aquí todos os días, pero algunha vez teño que me ausentar, e a única forma de que teño de comunicarme con ela é co teléfono. Se lle sucede cualquier cousa, pois miña nai ao mellor está unhas horas sola, pois morre por aí tirada e sin auxilio. Estamos a ver que ela leva o cacharriño da teleasistencia, pero claro, sen cobertura, eso tampouco funciona. Aquí o problema está ca línea telefónica. Non haber línea telefónica non sirve para nada ningún dispositivo. Cal é a situación? Porque tes por aquí, vexo un montón de documentación. Sí. En que situación estades agora? Sí, mira, a situación que temos agora, vamos a ver, isto origínase o día 20 de febreiro, recibimos un burofax onde se nos dice que hai que sustituir o equipo actual por un máis moderno, literal, sin coste algún pro usuario. Bien, que un técnico de o 1004 se poñera en contacto, perdón, do Movistar se poñera en contacto con nós para ver a sustitución. Fecha límite poñía 31 de marzo. Si non quedaríamos sin nada, dice. Bueno, eu chamo 1004, non hai solución, preséntome unha tienda por 2 veces de Movistar física en Santo Domingo Lugo, a resposta é que non hai línea, que non hai produto, que, o sea, solución cero, non? Entonces, xa como desesperados, pois chamamos á prensa, para denunciar a situación que nos encontramos, porque a carta, ao meu modo de ver, é perniciosa e de mala fe, é un engaño. Claro, o problema é que eles queren sustituir o cacharro da liña telefónica, pero todavía nin viñeron por aquí, nin se puxeron en contacto con vos. Para min que o sustituyan pareceme perfecto. E se hai que estar 2 días sin línea, pois estáse 2 días sin línea. Pero que non podemos estar desde o día 16 que cortaron o día de hoy sin solución por parte de Movistar nin de ninguén, de ningunha autoridade, se dirigiu a nós prever esta situación e teñen conocemento delo porque se publicou no Diario do Progreso. Entonces, claro que, Manuel, xo dicíamos antes, estades a unha simple chamada de xogarse a vida tranquilamente. Claro, miña nai, te imagínate, anda por aquí polo corral, anda aí, acércase aí caspitas aí a horta, cai por aí, non ten auxilio de ningunha clase, ou está sentada comendo, dalle cualquier síncope e aí se muere, porque non ten maneira de alertar a ninguén. Veciños ao redor non hai. As casas están cerradas. Entonces, claro, o único mecanismo que ten é o teléfono. Pois a verdade, gracias, Manuel, compañeiros, que esta é a situación un pouco lamentable, pois que en pleno século XXI pois estén sin línea e veciños como a Oliva pois non teñan como comunicarse no caso dunha emerxencia. Un biquiño moi grande para os dous, especialmente aí para Oliva, que habíamos nesa cadeira, a carón do seu fillo. Gloria, son estes casos que, Son estes casos que non entendes, porque a mí estábaseme vindo agora a cabeza. Bueno, haberá que facer reformas e melloras e demais, pero que aquí non hai tantos anos, ampliouse a Ponte de Rande e non se cortou o tráfico, señores. De verdad que isto é máis difícil que eso. Non podo entender. Sí, alguna solución teñen que darlle. Que pasa? Que porque é Oliva? É unha sola? Non, querido Movistar, a mí importame, sabes, importame Oliva, e a vida de Oliva, e o benestar de Oliva. E a vos tamén debería. E debería de se vos caer a cara de vergonza. Esa é outra. Non podo con isto, me enveneno. É que é unha frustración, porque nós mesmos, aquí o equipo do termómetro, pusémonos en contacto ca compañía telefónica para tratar de recabar a súa versión, é que materialmente imposible, é dicir, é que non se contestan, teñen os noso correo, as nosas chamadas, e que nin a nós, nos xornalistas, nin o pobre fillo de Oliva,
que está desesperado, lóxicamente, claro. É bastante inexplicable porque sí que é certo que non é a primeira vez que vemos en aldeas veciños totalmente desconectados por problemas de cobertura e moitas veces achacase a que a orografía galega pois non é sinxela e non se pode dar unha cobertura 100%, non? Pero que neste caso sí tiñan cobertura. Aquí non é un problema de que non se poida chegar a eles, é un problema de que tomaron unha decisión por unha avería ou por un cambio de liña satélite o que sexa e deixáronos colgados. Entón, todavía se entende menos. Eu penso que deberían dirixirse eles. Están moi ben que na prensa o publiquemos, que o fagamos público para facer un pouco de ruido, pero deberían dirixirse a Antega, que é a axencia galega que se dedica ao tema tecnolóxico, a modernización tecnolóxica, e que lle busquen unha resposta rápida, porque a seguridade e a vida dunha muller depende disto. Claro, porque Manela, ademais, póndonos na pel do fillo, é dicir, este home ten que traballar, como el di, é dicir, está pasando o tempo que pode ca súa nai, pero non pode estar con ela as 24 horas, esa é a súa desesperación. Claro, que é un problema, pero un problemón. Como dicía Gloria e Patriz, vamos a ver, teñen un sistema que na miña casa, claro, vivimos nun pueblo, a mellor non tan apartado, me cambiaron dun sistema a outro, pero non chegou case as 24 horas. Cando é moi fácil, o facemos moi fácil. Claro, pero cando temos unha señora apartada, pasou lo mismo, outro día estuve na zona de Sardiñeiro, en Fisterra, e tamén non sei que lles caeu, que nin funcionaban os teléfonos prácticamente mal, e hasta se caeron os caixeiros. E hoxe en día estamos vivindo nun momento tecnológico, e hai moita xente que está apartada das urbes que lle fai moita falta. Non sei, agora a culpa vai a ser de Galicia, que é como é. Exactamente, a culpa é de Galicia. Pero a ti cando che cobran un servicio, che cobran ben. Che cobran ben. Como se fora na meseta. Eu estou pagando 5G e en moitos sitios non teño 5G. Sí, teñen que dar servizo, é unha solución a esta familia, que oxalá sea así. E situámonos agora en Vigo, porque ali xa lles falamos en algunha ocasión dos problemas derivados da presenza de narcopisos en cada vez máis puntos das nosa xeografía. Neste caso, estamos na Rúa Numancia, aí moi pretiño do barrio do Calvario, ben céntrico aí na cidade olívica, onde a veciñanza non pode máis, se sinalan concretamente